A Tecnópole está integrada no proxecto Ciencia e Tecnoloxía en Feminino, promovido pola Asociación de Parques Científicos e Tecnolóxicos de España. O propósito desta iniciativa é acadar que aumente a porcentaxe de alumnas que elixen a especialidade de Ciencias ou Tecnoloxía en educación secundaria e opten posteriormente por carreiras STEM, Ciencia, Tecnoloxía, Enxeñería ou Matemáticas, debido a que a súa presenza nestas materias segue a ser baixa. No marco deste proxecto e coincidindo coa conmemoración do Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia, a Tecnópole vai celebrar dúas xornadas. A primeira será este venres día 6 de febreiro e a segunda o día 10, dirixidas ao alumnado de secundaria. Participarán en actividades que lles achegarán a ciencia e a tecnoloxía de xeito práctico e lúdico, contribuindo a derrubar falsos estereotipos sobre profesións adscritas tradicionalmente ao público masculino. Os talleres vainos impartir a enxeñeira biomédica Iria Ollero. A rapazada explorará como funcionan os nosos sentidos e por que coidalos é clave para a nosa saúde e benestar. Tamén terán a oportunidade de participar nun escape room científico baseado na figura de Hedy Lamarr, a actriz de Hollywood que desenvolveu un sistema de comunicación precursor do Wi-Fi. Nestas xornadas convidarase a mulleres que traballan no campo da ciencia e a tecnoloxía, que serán as que relaten a súa experiencia persoal, explicando por que decidiron elixir unha carreira STEM e cal foi a súa aplicación no mercado laboral. A finalidade é que o alumnado poida descubrir as novas posibilidades que lles poden abrir estas disciplinas. Por aquí